Bueno, ahora teño claro porque da igual quen conteste. Total, para o que van a vir a contar, é mellor, da igual que contesten, como si traen a contestar a calquera que topen pola calle, porque esa resposta a pode dar calquera. Mire, o respecto da señora Paula Prado, nosotros non coñecemos o auto, polo que queda fora de imputación. Vamos a ler o auto porque seguramente as causas polas que un deixa estar imputado poden ser varias. Pero sobre todo unha cuestión, as grabacións están aí, as escoitamos todos. O dos regalos de la hostia non o inventou ninguén, verdade? E... Os regalos de la hostia non os inventou ninguén, verdad? A situación desas facturas da bella malla tampouco as inventou ninguén. Por lo tanto, hai unha cosa que son as responsabilidades penais e outras son as responsabilidades políticas. E, dende logo, a ética política do Partido Popular, en este caso e noutros outros, queda en evidencia. Pero, mire, eu lle fago preguntas porque nestas comparecencias no xulgado últimamente do señor Gerardo Crespo fala de que o amigo de Feijóo organizou tamén encontros con... Ana Pastor do agora imputado. Por tanto, deberían de explicar como é posible que vostedes que non teñen tempo para recibir os sectores en crisis, as empresas con problemas, teñan esa facilidade para reunirse con conseguidores e con imputados. Como é tan fácil reunirse ou dormir na casa do presidente, pero en cambio é imposible que os do cerco se sean recibidos por ese presidente para falar de situacións complicadas. Decía esta persoa tamén ás portas do xulgado, e deberían de explicarlo, evidentemente os políticos, se refería aos políticos do goberno do Partido Popular, están implicados. Están mentindo e queren desvincularse desta causa. Esa é unha realidade que plantexa esta persoa e que, dende logo, dende o goberno, deberían explicar cal é a súa situación e como é posible que estes grados de influencia en torno ao conseguidor teñan tan boa relación con cada un dos membros do goberno, desde Feijóo a Ana Pastor ao propio Mariano Rajoy. Dende logo, os traballadores sin dificultades, os mariñeiros non teñen esa facilidade para chegarse ao goberno galego que sí teñen aqueles que están inmersos en causas por quedarse con diñeiro dos traballadores deste país. Moitas grazas.